Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de martes, día 24 do mes de febreiro de 2026, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Antes de comenzar o informativo, recordarlles que todos aqueles que collan a señal de televisión das cadenas convencionais na zona de Meirama, os que collan o repetidor de Villanueva, que sepan que hai unha avería que depende da Xunta de Galicia, no repetidor de Villanueva, que afecta ás cadenas generalistas. Si funciona a Televisión de Galicia e a nosa Televisión de Cerceda, de aqueles que collan a señal do repetidor de Villanueva. Están avisados, Retegal, a empresa de mantenimento da Xunta, e, en principio, segundo informaron, quedaría solucionado no día de hoxe. De eso estaremos pendentes no informativo de hoxe, donde falaremos de que este sábado que ven, este sábado día 28, hai unha nova edición de Sábados de Baile. Falaremos tamén de unha exposición do Premio Internacional Jesús Núñez de Arte Gráfica da Diputación da Coruña, que xa se pode ver hoxe en Cerceda. Este domingo hai unha actuación de acordeóns no auditorio. Se presentaba a pasada semana a carreira aos 11 das vías. Falaremos de unha xornada de administración, de información, chamada Administración Preto de Ti. Recordamos tamén que a carreira de obstáculos Poseidón Rei será o 16 de maio, xa ten 500 inscritos, e hoxe falaremos do polígono industrial do Acevedo, que sigue crecendo. Falaremos do Antroido, que aínda queda pendente en Meirama, tamén do aniversario do Colexio do Cruce e do tempo, donde para mañán continuaremos aínda con zona, en este caso chubascos, nubes claros, pero chubascos que poden ser fortes en algún momento do día, pero para mañán o máis destacado será a baixada de temperaturas. Como decíamos ao principio do informativo, este sábado que ven, día 28, hai unha nova edición de Sábados de Baile, programada para este sábado 28 no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta. O encargado da música será o dúo Arena e o horario será o igual de todas as edicións. Comenzan ás 7 da tarde e rematan ás 10 da noite. Así que xa saben, os que queiran ir a divertirse, a pasalo ben, a socializar este sábado 28 no edificio do Museo do Moucho, no local social de Cerceda, Sábados de Baile, a partir das 7 da tarde e ata as 10 da noite, co dúo Arena. Dende hoxe se pode ver unha exposición do 19º Premio Internacional Jesús Núñez de Arte Gráfica que promociona a Diputación da Coruña. Exposición onde amosan a mostra, como decimos, do Premio Internacional de Arte Gráfico Jesús Núñez, amosa o premio, este premio patrocinado pola Diputación da Coruña. Dende hoxe, día 24, ata o 19 de marzo, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, na Biblioteca Municipal de Cerceda, se pode contemplar de luns a venres polas tardes de 3 a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 12. Lembren, na Biblioteca Municipal de Cerceda, na sala de exposición Xosé Neira Vilas. Paralelamente, haberá tamén un obradoiro de gravado que organiza tamén, paralelamente con esta exposición, para 15 plazas. É gratuito. Será o xoves 26 deste mes de febreiro, é dicir, este xoves que ven, día 26, pasado mañán, haberá unha xornada, un obradoiro, un taller de gravado para 15 persoas. Plazas gratuitas. É pola tarde, o xoves, de 5 da tarde a 7 da tarde, de 5 da tarde a 7 da tarde, na Biblioteca Municipal de Cerceda. Se queren anotarse, poden facelo chamando o teléfono do Concello, 981 68 50 01, 981 68 50 01. Deben darse presa porque xa é para este xoves que ven, día 26 de febreiro. Hai 15 plazas, de 5 da tarde a 7, unhas xornadas, un obradoiro de gravado. A partir de 12 anos.
Este domingo que ven, este próximo domingo, día 1 de marzo, a Escola de Acordeóns Alborada, coa colaboración do Concello de Cerceda, organiza, como eles lle chaman, unha invasión de acordeóns. Será no Auditorio Municipal de Cerceda, de 7 da tarde en adiante, con entrada gratuita. Si queren ter máis información, pois poden chamar os organizadores, que é os 667 374 409. Mais temas, o pasado venres se presentou o evento Os 11 das Vías no Salón de Plenos do Concello, coa presenza do alcalde, do concelleiro de Deportes Óscar Golán, tamén de María José Fraga de Atlética Silva e Miguel García, promotor do evento, e tamén de o albergue da estación. Ademais, na presentación se entregaron 687 euros que recadaron na edición do ano pasado para a Asociación Española contra o Cancro da Coruña. Como decíamos, os 11 das Vías será o sábado 9 de maio, ali mismo na estación de tren de Queixas, organizado polo Concello de Cerceda, en colaboración coa Federación Galega de Atletismo, co Clube Atlética A Silva e co albergue da estación. As inscricións xa poden facelas na páxina web carreirasgalegas.com. Nesta edición, a proba terá lugar o segundo sábado do mes de maio, reafirmando así a súa presenza no calendario das carreiras populares galegas. Hai, como xa saben, tamén varias modalidades adaptadas. Por exemplo, hai unha carreira de 11 kilómetros, trail e asfalto, para os adultos. Tamén hai carreiras de menores e unha andaina para todos os que queiran. Decir que se volve a recadar cartos como causa solidaria para a Asociación de Cancro Infantil e Xuvenil de Galicia, unha entidade sin ánimo de lucro. A inscripción en liña se realiza a través de esa web, carreirasgalegas.com, que a cuota, en este caso, para poder inscribirse na carreira absoluta é de 6 euros, dos quais un vai para a Asociación de Loita contra o Cancro, e a andaina, o precio é de 1 euros, e tamén íntegramente vai para a asociación. Os máis pequenos non teñen que pagar nada, é gratuita. Tamén se poden facer doacións voluntarias coa inscripción. Haberá avitollamento, haberá agasallos, etcétera, etcétera. Un obxectivo que ten os 11 das Vías: fomentar a práctica deportiva, promover os valores da solidaridade, apoiar o deporte barse, dar visibilidade á Asociación de Loita contra o Cancro e, ademais, tamén promocionar a Vía Verde, que pasa por Cerceda, que sae de Cerceda ata Oroso na actualidade, pero que en breve será tamén ata Santiago de Compostela. Mais temas, falamos agora desas xornadas chamadas Administración cerca de ti. O martes da semana que ven, o martes día 3 de marzo, ás 11 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda, no polígono do Acevedo, o Concello organiza unha xornada divulgativa sobre a administración pública e a súa accesibilidade. Nestas xornadas poden solicitar dúbidas, ou, en este caso, propoñer dúbidas sobre trámites e xestións as máis frecuentes da administración, con esta resolución das dúbidas. Tamén poden ali obter o certificado digital ou o certificado clave permanente sin ter que achegarse a Coruña. Poden facelo ali xa ese martes, esas certificado digital ou clave permanente importantes para poder relacionarse electrónicamente coas administracións públicas. É gratuita estas xornadas, pero deben anotarse previamente para saber o número de xente que vai acudir. Teñen que chamar ao teléfono do Viveiro de Empresas, que é 881 981 553. Máis eventos deportivos. Imos a falarlles agora da carreira de obstáculos Poseidón Reis, multitudinaria, con prácticamente 1000 deportistas disfrutando de esta carreira de obstáculos no noso concello. Pois este ano a Poseidón Reis vai a ser o 16 de maio. A día de hoxe, aínda quedando tempo, xa ten uns 500 inscritos. A
Posidón Reis de Cerceda celebra así a súa quinta edición o sábado 16 de maio. Lembren que unha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia e que, de novo, volverá a ter as categorías de élite, starter, parexas ou popular. Dende a OCR Cerceda, que se encarga da organización e que dirixe Álvaro Sánchez, de novo esperan unha alta demanda e un extraordinario éxito en canto a participación nesta proba. Agora falámosles do polígono industrial do Acevedo, que sigue crecendo. Actualmente, o polígono industrial do Acevedo concentra 35 empresas nas que hai empregadas 2.600 persoas aproximadamente e supón un dos polígonos xa máis activos de toda a provincia da Coruña. Empresas como Malasa, Indupanel ou Saicapac desarrollan a maior parte da actividade nesta área industrial. O polígono do Acevedo se inaugurou no ano 2000 da man do entón presidente da Xunta, Manuel Fraga, e tamén do entón alcalde de Cerceda, José García Liñares. A primeira empresa en poñerse en marcha foi Celtibox, agora Seicapac, no ano 2001. O polígono, con medio millón de metros cadrados, xa tivo unha ampliación fai tempo e agora o Concello xa tramita unha segunda ampliación de 430.000 metros cadrados. Comercial Malasa e Montaxes Mecánicos de Galicia, Monmega, acometan agora actualmente a ampliación sobre unhas parcelas, a primeira de 11.000 metros cadrados e a segunda de 3.500 metros cadrados respectivamente. Malasa, liderada por Javier Pérez Patiño, fixo o cambio de sede social de Cambre a Cerceda. A compañía, que factura 97 millóns de euros, iniciou os movimentos de terras xa moi avanzados, que están presupostados en 362.000 euros para habilitar xa nun futuro próximo 11.908 metros cadrados adicionais os máis de 60.000 actuais. Xa ten actualmente 700 postos de traballo e o grupo é a empresa que máis emprego xenera na zona. Outra compañía que amplía as súas instalacións é Montajes Mecánicos de Galicia, Monmega, con unha facturación de 18,5 millóns de euros, que foi fundada no 2017 e está especializada na fabricación de recipientes a presión, tuberías e estruturas con experiencia en montaxes industriais. Decirlles que en Cerceda a plantilla desta empresa está integrada por unhas 40 persoas que se dedica a fabricación de recipientes de presión para sectores como, en este caso, refinerías, aviación, marina militar, etc. Coa futura ampliación, as instalacións sumarán 5.000 metros cadrados máis fronte aos 1.500 actuais. A plantilla total do grupo está integrada por 200 persoas repartidas nos seus centros de traballo que, ademais de Cerceda, tamén teñen as Pontes, Betanzos ou Carballo. Cambiamos de tema para volver ao Antroido, porque a Comisión de Festas de Meirama organiza para o sábado 7 de marzo unha festa de Antroido a partir das 6 da tarde no campo da festa de Meirama. Haberá degustación gratuita de filloas e orellas coa lectura do testamento. Ás 8 da tarde, un concurso de disfraces con premios en metálico para o mellor disfraz, tanto adulto como infantil. Ás 9 da noite, música co DJ Javi Eiroa. En Meirama haberá carpa e calefacción. Colaboran os veciños e comerciantes de Meirama e tamén o Concello de Cerceda. O Colexio O Cruce de Cerceda durante todo este ano está de 50 aniversario. Alá para o ano 1976, en concreto o 21 de xaneiro de 1976, se publicaba no Boletín Oficial do Estado a orden de creación do novo instituto, do novo Colexio de Cerceda. En este caso, chamábase El Cruce, Colexio Nacional Mixto de Educación Xeral Básica, EXB. O Cruce ten previsto agora celebrar o aniversario con diferentes actividades ao longo de todo o ano. Unha das máis importantes será unha festa aberta ao romería programada para o sábado 14 de marzo no propio recinto escolar. Alí están chamados a participar a propia comunidade escolar actual, pero tamén es alumnos e profesorado. Na parte musical da festa tamén se van a encargar alumnos e exalumnos que, en este caso, tamén forman parte de grupos tan salientables como Cénzar, Mr. Camándula, Carlos Xenderal ou Broa,
e que serán os encargados de poñer a música, pero tamén haberá fotografías históricas e visita ás instalacións e sorpresas. Haberá un xantar, os tickets xa están á venta e, en calquera caso, xa está todo preparado para este 50 aniversario do Colexio Cruce de Cerceda. En canto ao tempo, na xornada do mércores, na xornada de mañán, despois do paso da fronte que vamos a ter esta madrugada, esta madrugada, pasará esa fronte e mañán quedaremos con aire frío en altura, polo que teremos mañán chubascos treboentos que serán máis intensos e probables durante a mañán. Pola tarde irán remitindo. As temperaturas mañán si sufrirán un lixeiro ou moderado descenso. Os ventos soprando suroeste moderados no litoral e frouxos no resto. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes, adeus.